Serafín. Indulto xa. Xa pasaron casi 2 anos desde que se solicitou o segundo indulto, logo de que se lles denegasen inexplicablemente o primeiro. Van xa case 4 anos desde que un xulgado os condenase injustamente a 3 anos de prisión por facer parte dun piquete informativa durante unha folga legal. Vemos como o Partido Popular duplica o alcance da injustiza, demorando unha decisión que só precisa de vontade política e que suporía facer justiza de verdade con estes 2 compañeiros. O PP desolle o clamor unánime dos veciños e das veciñas de Vigo, que ateigaron por milleiros as rúas e que manteñen viva e activa a loita polo indulto con actos como esta concentración. Traizoan tamén o seu propio voto a favor das declaracións institucionais en concellos, na Diputación de Pontevedra e no Parlamento de Galicia, que urxían ao goberno español a concederlle xa o indulto que merece. Un doble rasero, un doble xogo que supón unha crueldade intolerable porque queren meternos medo a todas e a todos nós. Aos que nós nos resignamos, a quen nos mobilizamos nas empresas, nos centros de traballo, nas rúas en defensa dos nosos dereitos como traballadores e traballadoras. Utilizan esta incerteza cruel coa que asfixian a Carlos Serafín e tamén as compañeiras Ana e Tamara para intentar desactivarnos, para que fiquemos mansos e calados, mas non o lograrán. Non podemos aturar máis tempo de espera, non lle imos consentir. Por iso, dende aquí, as centrais sindicales e o conxunto dos veciños e veciñas desta cidade, queremos enviarlle unha mensaxe clara e definitiva ao Partido Popular e a Mariano Rajoy, que é o indulto xa para Carlos Serafín, pero o indulto xa. Este venres teñen convocada con semana Consello de Ministro, que aproben nesa reunión só depende da súa vontade. Compañeros e compañeiras, non imos parar ata lograrlo, porque Carlos e Serafín somos todas e todas. Carlos e Serafín, indultos xa.